Boas amigos, son o doutor Simón Pardiñas, especialista en cirurxía, implantoloxía e periodoncia. Hoxe vamos falar sobre as falsas expectativas e fake news en odontoloxía. Cando falamos de resolver problemas orais complexos, é moi importante saber cales son as perspectivas do paciente, o que esperan conseguir cos nosos tratamentos. Os profesionais temos que ser capaces de prever o resultado final, tanto estético como funcional, individualmente e transmitilo ao paciente. Para iso debemos ter datos suficientes que inclúan, entre outros, un análise oclusal, modelos de estudo, rayos X, escáneres, fotografías, etc. Unha vez estudado o caso, se os nosos obxectivos non coinciden cos do paciente, temos que saber dicir non, especialmente cando as expectativas non son reais. Case sempre hai unha solución, pero non sempre é a ideal. As falsas expectativas sempre son o peor inimigo de calquera relación. É evidente que, se unha boca está nun estado de enfermidade periodontal moi avanzada, por moito que fagamos unha prótese estéticamente ideal sobre eses dentes, será un fracaso a medio prazo, xa que os cimentos acabarán fallando. Se unha persoa é desdentada e con grande resorción ósea maxilar, é moi probable que, mesmo a pesar dos enxertos, non poidamos crear un volumen ideal para que as cordas dos implantes dentais saen no lugar axeitado. Neste caso, por exemplo, pode ser máis apropiado facer unha sobredentadura retida por implantes que unha prótese totalmente fixa, xa que nos proporcionará uns resultados estético-funcionais máis axeitados. Se falamos de ortodoncia, cada caso tamén é diferente, e en moitas situacións non se pode conseguir unha boca 10. Hai moitas variables que hai que ter en conta e para este fin utilícense os estudios previos, para facer un diagnóstico correcto. Non é o mesmo un problema de apiñamento dental que un problema de discrepancias óseas entre as dúas mandíbulas. Haberá casos nos que para lograr unha boa oclusión será necesaria unha cirurxía ortognática combinada con ortodoncia. Mesmo para o branqueamento dos dentes é esencial un diagnóstico correcto para poder explicar o seu caso particular a cada paciente. Unha tinguidura grave por tetraciclinas, que esas típicas bandas grisáceas dos dentes, non se tratan do mesmo xeito que o efecto do cambio de cor debido ao envellecemento da dentina. É importante lembrar que cada caso é único e debe analizarse de xeito individualizado. Non hai ningunha solución única. Por moito que un paciente desexe ter o sorriso dunha celebridade de Hollywood ou do seu modelo ou cantante favorito, as características de cada un indicarán os límites do tratamento. Co crecente aumento do fácil acceso á información na actualidade, é frecuente atopar multitude de novas, consellos e recomendacións sobre tratamentos dentais, que en moitos casos carecen de rigor científico e poden representar un grave perigo para a saúde dental dos pacientes. Non debemos confiar nos supostos resultados dos tratamentos realizados sen ningunha supervisión médica e que tan de moda están nas redes sociais. A saúde dos nosos dentes non é só ver un sorriso aparentemente bonito ou dentes brancos, é moito máis que iso e implica as xenxivas, as mucosas, a lingua, as articulacións, os músculos e os osos que deben de estar saludables para que o resultado estético e funcional perdure no tempo. Antes de comenzar un tratamento ou recomendación, consulte as dúbidas que poida ter cun profesional médico e evite danos innecesarios para a súa saúde bucodental. Se vos gustou este vídeo, non vos olvidedes de suscribiros á nosa canle e tamén podedes deixar todas as vosas dúbidas nos comentarios dos vídeos. Moitas grazas!